E estamos en este martes, como todos os martes e os xoves, en Clave Social, aquí na terraza de Radio Culleredo. E hoxe falamos de AGAELA, Asociación Galega de Esclerose Lateral Amiotrófica, que ten con Culleredo un vencello moi especial, porque, como saben, pois xuntos, as dúas institucións teñen en marcha un banco solidario, un banco de préstamo de produtos de apoio que leva pois moitísimo tempo funcionando e que pois era visitado a semana pasada pola concelleira, neste caso de Cohesión Social, por Marta Figueroa, acompañada de técnicos do seu departamento. Se facía un pequeno, vamos a decir así, balanzo do que foi o funcionamento do banco o ano pasado. Ao menos en Culleredo se prestou pois apoio a través de préstamo de produtos ou elementos a 60 familias usuarias, e isto a verdade é que é importante, a cifra así o é, porque en Galicia o banco realizou ano pasado 313 préstamos, 60 foron de Culleredo, pois o que é neste caso a utilización por parte dos cullerdenses pois é importante. Falamos con Pablo Asouto, que é terapeuta ocupacional en AGAELA, e nos vai falar un poquinho deste banco, porque o mellor non todo o mundo sabe que existe este recurso. Que tal, Paula? Moi bons días. Hola, bons días. Antes que nada, grazas por atender a chamada de Radio Culleredo. Gracias a vos por convidarnos a falar un poquinho do banco e da función da AGAELA. Temos que dicir primeiro que o banco, alo menos aquí en Culleredo, está ubicado en local municipal que está na zona de Cordeda, entre as rúas Condes de Andrade e María Cajiao, no local Victoria Díaz Cabanelas. Para que se fagan vostedes unha idea, pois moi pretiño das instalacións, pois está ali a Garda Civil, a Policía Local de Culleredo e tamén Protección Civil. Pero gostaríame moito, como técnica, Paula, que explicaras á xente que nos escoita en que consiste un banco deste tipo, un banco de produtos de apoio. Ben, pois o banco de produtos de apoio que dispoñemos, surxe unha iniciativa pois de carácter social que a súa finalidade é pois poder prestar de forma gratuita material ortoprotésico ou axudas técnicas ás persoas, non? Entonces, a súa finalidade, en resumo, é poder dispoñer dos máximos produtos de apoio para poder beneficiarse tanto as persoas con ela como as persoas en situación de dependencia e súas familias, ou tamén, persoas tamén do Concello de Culleredo. Neste caso, decías, se pode prestar a todo tipo de persoa que teña un tipo de dependencia que necesite estos produtos, non só exclusivamente a persoas con ela, non? Efectivamente, nós como asociación dirixímonos a persoas afectadas con ela, pero non solamente son as beneficiarias, senón, como ti ben acabas de decir, persoas que se atopen nunha situación de dependencia e que estes produtos se poidan servir tanto para contribuir un pouquiño a súa autonomía personal como axudar a esa terceira persoa ou cuidador, sobre todo para promover un pouquiño pois esa calidade da persoa afectada. Xa que estamos falando dun banco destas características, que tipo de produtos, para que a xente nos entenda, son susceptibles de préstamo ou pode necesitar unha persoa con estas necesidades? Ben, pois na actualidade dispoñemos dunha gran amplitude de produtos, desde grúas de traslado, cadeiras de ducha, camas articuladas, colchíns ou produtos máis pequenos, é dicir, ao final son produtos que ou ben fomos recibindo a través de donacións ou ben de prestacións tanto de servicios públicos e privados. Entonces, nós fomos, cada vez crecendo cos anos e actualmente podemos decir que temos un banco cunha gran variedade de produtos para poder prestar. E por que é necesario un banco destas características? Imagino que acceder a este tipo de produtos non é tan fácil, porque supoño que a súa adquisición será cara, son produtos moi específicos, supoño que por aí van un poquinho os tiros, non todo o mundo mellor pode acceder, non? Efectivamente, dicho xustamente no clavo. Realmente estes produtos son produtos, a gran maioría, dun coste bastante elevado, e xustamente un poquinho a funcionalidade, o objetivo deste banco é que todas as persoas, independentemente dos seus recursos, poidan acceder a este tipo de produtos, e sobre todo cando estamos falando de que impactan na estado de saúde e na calidade de vida das persoas usuarias, tanto afectadas como que se toquen o que falábamos antes nunha situación de dependencia.
Unha pregunta lóxica, ti que estás traballando no tema, é coñecido a xente que necesita, sabe de que existe este tipo de recurso ou falta divulgación, falta información? Pois eu penso que falta divulgación, sí que é certo que co tempo foi ganando un pouquiño de visibilidade, pero consideramos que todavía pode darse moita máis, sobre todo para que a xente poda poñerse en contacto con nós, non? Ao final é un banco que as solicitudes foron crecendo gradualmente no tempo, pero bueno, creo que é importante resaltar e sobre todo destacar que este aí e que as persoas poden ser beneficiarias sobre todo pois destes produtos que, como falábamos anteriormente, pois moitas veces teñen un custo elevado e poder permitilo pois moitas veces é algo que non moita xente pode ou moitas veces que familias pois teñen un impacto pois grande na súa economía. Precisamente falaba do tema da necesidade de divulgación. Os datos que temos son que no ano pasado en Galicia se fixeron 313 préstamos e aquí en Culleredo se realizou ou se beneficiaron 60 familias. Para vos son vos números, bueno, vos números no sentido de que o galla que non houbera que prestar porque quería decir que a xente non tiña estes problemas, non? Pero a hora de ter necesidades e que se lles podan satisfacer, son vos números ou a vos gustaría que se movera máis o banco? A ver, sendo honesta, creo que son bons números porque eso xa mostra un poquinho a realidade de que o banco está funcionando ben e que realmente hai familias que demandan os produtos que hai e, polo tanto, se poderán beneficiar. Pero, obviamente, non vou ser... non vou engañar, quero decir de que esos números poden crecer e eso simbolizaría de que as demandas aumentan e, polo tanto, pois máis persoas se aventuran a solicitar produtos, especialmente pois nesas situacións que son necesarias ou que son vitais para poder manter a saúde ou a calidade de vida da persoa. Entendo polo que dis que hai moita demanda e que se necesita este tipo de iniciativas. Eu non sei se hai moitas por outros lugares, pero con esta levade xa uns cantos anos, non? Sí. A demanda, repito, sobre todo respecto aos veciños de Culleredo, pois foi aumentándose gradualmente no tempo, porque inicialmente sí que as demandas eran moito máis baixinhas das que falamos na actualidade. Pero despois, sí que é certo, non sei se iba a responder, vou polo tiro acertado para responder a túa pregunta, que a outra gran parte de demandas son as persoas afectadas pola ELA. E aí sí que temos unhas demandas moi grandes que afortunadamente tamén van aumentándose no tempo, aumentando o número no tempo, porque ao final, as persoas son conscientes das múltiples axudas que se van necesitando e, poder dispoñelas e poder prestalas creo que é un punto moi forte da nosa asociación. Paula, estamos falando con Paula, neste caso Paula Souto, que é terapeuta ocupacional Gaela, sobre ese banco de produtos de apoio que funciona en Culleredo xa hai tempo entre a asociación e o Concello e que o ano pasado prestaba elementos a 60 familias de Culleredo, entre outras de Galicia. Normalmente, cal é o procedimento para que unha persoa, unha familia, porque non hai que esquecer que cando alguén ten unha ELA ou ten algún tipo de problema que lle causa unha dependencia e necesita deste tipo de produtos, a familia tamén, creo que o insinuabas ti antes tamén, a familia tamén, os cuidadores, ao final necesitan todos ese recurso, non? Cal é o procedimento para que se poda acceder? Vale. Actualmente hai dúas vías, vale? As dúas son igual de válidas. Unha é contactando directamente ca propia asociación da Gaela, chamádesnos nós xa nos poñemos en contacto ca persona, ben sexa socia da entidade ou ben veciño de Culleredo, e nós xa empezamos a tramitar o préstamo ou a solicitude do produto de apoio. E por outra vía estaría o Concello de Culleredo xunto ao seu traballador social que tamén se podría facer a solicitude. Ambas, como dixen ao inicio, son igual de válidas e, o que se intenta sobre todo que sexa máis rápido posible esa comunicación para que a persona poida dispor canto antes ese produto e empezar a facerlle uso.
Ao fío do que decías, eu teño uns datos, ti me corrixe se os digo mal, o teléfono, segundo o que dispomos nós, é o 660-53-2298, vou repetir, 660-53-2298, e logo o mail que tendes info@agaela.es. Dixeno ben? O me tes que reñir? Efectivamente, no, está perfecto. Bueno, fixen os deberes, entonces. Bueno, dicíamos, 60 familias en Culleredo o ano pasado, o banco, o galla que funcione máis, non porque queiramos que haxa máis persoas, sino porque hai moitas persoas, desgraciadamente, con este tipo de necesidades. Hai algún produto que se solicite máis ca outro? Porque decías que hai un abano moi amplo, ¿no?, de produtos. Hai algúns que se piden menos, algúns que se piden máis, ou que se necesitan menos ou máis? Sí, realmente, bueno, son os produtos máis solicitados, creo que se podría decir que tamén son aqueles que incluso o seu coste tamén é máis elevado. Ao final, creo que son dos motivos que teñen a toda a súa lógica cando se unen xuntos tamén, non? Porque ao final o seu acceso, quero decir que tamén é un poquinho máis complexo. Os produtos máis solicitados son sin duda as grúas de transferencias, as camas articuladas tamén son produtos que se suelen solicitar ou que teñen unha alta demanda, ou as sillas, tanto as sillas de ducha con rodas, sillas basculantes ou incluso cando falamos de sofás elevadores. Son produtos, a grosso modo, dun coste elevado que ao final é o que falábamos ao inicio desta entrevista que bueno, non todo o mundo ten acceso ou non todo o mundo pode permitirse o uso destes produtos. Entonces sí que é certo, e ademais dadas as características do seu uso que moitas veces veñen da man dunha situación dunha situación funcional pois limitada, pois realmente pois sí que son moi solicitados. Decíamos que pues, o banco funciona e que está dando servizo a estas as familias que teñen estas necesidades e que, lóxicamente, o mellor que se máis se pide o que ten máis custo, porque ter unha situación, ter unha persoa con ela na familia ou ter unha situación que demanda que dependes de ter que utilizar un produto de apoio deste tipo é porque te produce unha situación económica complexa para as familias que afrontan o problema, ¿no? Efectivamente, por exemplo, cando falamos dunha persona que presenta un diagnóstico con ela, ao final, pois, estes produtos van casi xunto, o sea, quero decir, son produtos que no seu momento dado moitas veces son necesarios, sobre todo, pois, por cando falábamos do mantenimento da autonomía, ou sobre todo de cuidar o cuidador, sobre todo para facer, pois, transferencias de forma máis segura ou económica para esa terceira persoa, non? Entonces, moitas veces non é unha opción, senón unha necesidade, e claro, cando chegamos a este punto, moitas veces pois os recursos ou a economía non son a indicada, senón que resulta que é complicado poder acceder, como ben falábamos antes, a estes recursos e justamente pois a disposición deste banco e poder sufragar, por decirlo de alguna forma, ese gasto, pois vamos, influe e impacta dunha maneira moi grande na familia, como pola parte económica, pero tamén, e non a máis importante, na parte da salud e do cuidado da persoa que se atende. Bueno, de eso sabedes vos porque non só tendes este banco solidario, este banco de produtos de apoio como iniciativa, porque vos levades en Culleredo, creo que rexistrabades no ano 2017, levades anos operando de A Coruña, agora con sede dende hai uns meses, me decías antes de empezar a entrevista, en Santiago. Claro, atendedes, creo, se os meus datos son correctos, se te volvo a decir que me corrixas se estou trabucado, atendedes normalmente a 150 familias e 686 socios ou colaboradores. Cantos máis haxe, mellor, non? Sí, bueno, aquí sí que se teña que corrixir. Corrixe. Que xa crecemos un poquinho máis, somos xa casi 700 persoas en total, tanto afectadas como colaboradoras, vale? Fai uns mesiños, como falamos anteriormente, pois inaugurouse a sede en Santiago de Compostela, onde pois ali pois forma parte outro gran equipo técnico onde se atopa unha terapeuta ocupacional, unha traballadora social e unha psicóloga, xunto pois con outras figuras moi importantes da entidade, como a administrativa, como a persoa de comunicación, a nosa directora ou as membras da xunta tamén.
E dicía, ademais do banco, cales son os servicios que ti máis destacas ou os máis chamativos, os que máis demanda a xente? Perdón, podes repetir a Sí, no, pregunta? decía que aparte do Banco Solidario, decía que outros servizos son os máis destacados e os que ofrece a Gaela, porque, como decíamos, ofrece un montón de un abano amplo de posibilidades para as persoas, as familias que se atopan, ¿no? con unha ELA ou con unha necesidade. Pois, efectivamente, ademais do Banco de Produtos de Apoio, a asociación o que pretende é, sobre todo, dar resposta tanto ás persoas afectadas con ela como aos familiares, non? Entonces, digamos, a grosso modo, que a función, independentemente do profesional ou do técnico que sexamos, é acompañar e intentar buscar a máxima resposta para tanto as familias como as persoas afectadas. Entonces, bueno, nos sempre invitamos a todo o mundo que queira que podo facerse colaborador, sobre todo para que poida contribuir un pouco e poida pois apoiar un pouquiño pois a causa de intentar axudar e loitar un pouquiño por todo o que teña que ver ca enfermidade. E bueno, nós o que intentamos dar é asesoramento tamén, tanto a nivel social como despois a nivel de accesibilidade, non? Nos intentamos sempre que podemos acudir aos domicilios ao entorno natural das persoas para poder asesorar, para poder acompañar, que creo que esa é unha das principales funcións das que máis destacaría, non? Sobre todo, pois, informar darlle a máxima visibilidade e loitar polos dereitos das persoas que padecen esta enfermidade. Agora que falas de dereitos, esa para rematar, a nivel administrativo, como está o tema de que unha persoa, neste caso con ela ou con algún tipo de problema que lle cause unha dependencia, unha discapacidade, non? E que lle faga que necesite pois axuda, como está o tema? Dicíamos antes que a vida está cara, que os produtos están caros, para unha familia que ten este tipo de problemas, a administración e as leis van por diante ou van por detrás? Bueno, esta é unha pregunta do millón, non? Sí, realmente, sendo honesta que a realidade, penso que ao final, cando hai un diagnóstico dela sobre a mesa, creo que toda axuda é pouca, porque ao final xa non só a nivel económico, senón a moitos niveles social, psicolóxico, funcional, leva uns costes moi elevados. Entonces, dai ben a miña frase de creo que toda axuda pouca, porque, bueno, xa solo falando de produtos ortoprotésicos ou axudas técnicas, que era un poquinho o inicio desta entrevista, xa falamos duns produtos como era o sofá lavador, unha grúa ou unha silla para duchas se necesario, cama articulada, son produtos que simplemente cumplirían ou satisfarían unha das súas partes e implican un gran custo para unha familia. Entonces, bueno, sí que é certo que creo que avanzamos e demos uns pasiños, pero creo que bueno, hai que seguir loitando porque todavía penso que poderíamos loitar por obter máis axudas e, sobre todo, para mellorar a calidade de vida das persoas que sufren esta enfermedad como das súas familias que acompañan durante todo este proceso. E remato, aínda que antes o mencionamos un poquinho co gallo de cando mencionábamos o teléfono e o mail para a xente que poda necesitar, non? Pois necesito un produto, non? Tamén aquelas persoas que podan doar, que o decíamos, o falábamos delo un poquinho ao principio da entrevista, animamos a xente que o mellor pois tuvo que utilizar no seu momento algún produto ou que agora non, que sempre que este en bo estado, evidentemente, de uso, sobre todo funcional, que pode doar ao banco que existe, polo menos o que existe en Culleredo, non? Sí, efectivamente, de feito, esta é unhas pequenas das cousiñas que me gustaría resaltar moito, que como xa levamos falando ao largo da entrevista, pode solicitalo tanto unha persona con diagnóstico dela como calquer veciño de Culleredo, sempre que sexa necesario, pois que contacten con nós ou ben con o Concello e empezamos a tramitar dita solicitud, pero tamén outra cousa super importante son as donacións, efectivamente, polo que diste, porque ao final son produtos que moitas veces son nosa finalidade a reciclaxe dunhas persoas a outras e, sobre todo, de aquí e de onde se alimenta e de onde nace o noso banco. E se a día de hoxe penso que somos
o que somos, temos a amplitude de produtos que temos e gracias tamén a ese reciclaxe, esa economía circular dos produtos. Entonces, toda persoa que este interesada en donar ou ben que xa teña un produto que polo motivo que sea xa non se utiliza ou non é necesario, se tope bo estado para poder continuar dándolle esa segunda vida, pois invitámoslo para donar e poder recibilo e poder continuar dándolle vidas a persoas que tamén o van a necesitar. Pois a Paula Souto, terapeuta ocupacional de AGAEL, Asociación Galega de Esclerose Lateral Amiotrófica. Hoxe falamos con ela sobre ese banco de produtos de apoio que existe aquí en Culleredo, que, bueno, pues que é unha boísima iniciativa, e ademais froito dese traballo entre a asociación e o Concello, e que o galla que non se necesitase, pero como pues se necesita, e cada vez hai máis xente que o necesita, pois é bo contar con un recurso destas características. Enhoraboa polo traballo e moitas gracias por atender hoxe aos nosos micrófonos, os de Radio Culleredo, e por falar en clave social. Gracias, Paula. Gracias, moitas gracias a vos.